Os traballos do campo camiñan cara un maior control e eliminación de produtos fitosanitarios. Estas medidas buscan mellorar a calidade dos viñedos e coidar a natureza. Unha das técnicas que utilizan os viñedos da denominación de orixe Rías Baixas como alternativa para o control de pragas son as feromonas, un sistema que permite proteger os viñedos fronte ás couzas. E neste caso son o feromonas que se utilizan para atracción sexual entre machos e femias. Entón, é un mecanismo que teñen os insectos para poder localizarse e poder aparearse, e con esta técnica o que facemos é generar un ambiente de sobresaturado dese feromona de atracción entre machos e femias, e por tanto os machos non son capaces de atopar as femias. E o resultado final é que non hai apareamento entre eles e por tanto non hai postas de ovos. O método de emprego é moi doado. O que se necesita é colocar varios difusores ao longo de todo o viñedo. Normalmente é un material plástico poroso, que ese material plástico pois deixa difundir a feromona e ten unha duración determinada pois de 2 meses, máis ou menos, que é o que necesitamos para un cultivo, e se colocan nunha densidade dependendo un poquinho da presión de plaga que haxa. Normalmente pois entre 200 e 400 difusores por hectárea. Normalmente nas zonas hai que facer reforzo nas zonas de borde. Esta técnica é respetuosa co medio ambiente e non utiliza produtos químicos. O seu uso só é recomendable para viñedos de máis de 4 hectáreas. Esta técnica non se pode utilizar nunha finca aislada, porque inde que tiñas nunha finca túa de un cerrado de 2, esa feromona traballando e, por tanto, ali dentro os machos non poderían atopar as femias, nas viñas do lado poden facelo e, por tanto, non conseguimos o efecto de evitar esas postas de ovos. Por tanto, necesítase unha superficie mínima que se fala de 4 hectáreas, donde todo o viñedo que haxa nesa zona ten que estar con estes chismiños colocados. Este método ten décadas de antigüidade, pero non se aplicou na nosa contorna ata 2019. Dende entón, o seu uso creceu nun 40%, cubrindo xa máis de 250 hectáreas de viñedos.